As demandas propostas polo alcalde de Boiro, José Ramón Romero, ante a Consellería de Infraestructuras son froito do traballo desenvolvido nos últimos meses pola Fundación RIA. Esta entidade, dirixida polo arquitecto David Chipperfield, realizou un estudo sobre as necesidades que presentaba a comarca para a súa vertebración e mellor comunicación, coordinado polo arquitecto Manuel Rodríguez. Precisamente a estrada comarcal AC305, que conecta os 4 concellos barbanzáns, presenta unha serie de deficiencias. No que compete ao Concello de Boiro destacan o treito urbano que discorre pola rúa principal e o paso desta estrada polo núcleo de Escarabote. O alcalde trasladou á conselleira a necesidade de reubicar os pasos de peóns e a colocación de refuxios, posto que presenta numerosas paradas de transporte. Ademais destas demandas, José Ramón Romero destacou a necesidade de mellorar a sinalización dos principais accesos ao municipio, así como dos seus recursos turísticos. Tras esta primeira toma de contacto, está prevista unha nova xuntanza para finais de mes, na que estarán presentes os 4 alcaldes de Rousa Norte. Abordaránse cuestións como o saneamento ou a mellora do transporte público e da conexión do Barbanza con Santiago.